Formigas xigantes que escavan ouro, un rei furioso que manda azotar o mar 300 veces e un golfiño que salva a un famoso poeta de se afogar. Estas son algunhas das historias de Herodoto, un escritor grego da antigüedade do século V a.C. Non todos os acontecimentos no texto terán sucedido exactamente como Herodoto os relatou, pero esta obra revolucionou a forma en como o pasado era rexistrado. Antes de Herodoto, o pasado era documentado como unha lista de acontecimentos, sen buscar explicación ás súas causas, máis aló de interpretalos como resultado da vontade dos deuses. Herodoto quería unha comprensión máis profunda, máis racional, e por iso adoptou unha perspectiva nova, examinar os acontecimentos de ambos os dous lados para comprender as razóns. Aínda que a cidade de Herodoto, Halicarnaso, fose grega, era parte do Imperio Persa. El medrara no medio dunha serie de guerras entre os poderosos persas e os gregos máis pequenos e decidiu descubrir todo o que puidese sobre este asunto. Nas palabras de Herodoto, as guerras médicas comenzaran no 499 a.C., cando os atenienses apoiaron unha rebelión dos gregos baixo o dominio persa. No 490, Darío, o rei persa, enviou o seu exército para se vengar de Atenas, pero na batalla de Maratón os atenienses conquistaron unha victoria inesperada. 10 anos despois, os persas regresaron planeando conquistar toda Grecia baixo o mando de Xerxes, o fillo de Darío. Según Herodoto, cando Xerxes chegou, o seu exército de 1 millón de homes enfrentouse a unha forza grega encabezada por 300 espartanos no desfiladeiro das Termópilas. Con grandes perdas para os persas, os espartanos e o seu rei Leónidas caíron mortos na batalla. Desde entón, esta derrota heroica ten sido unha inspiración para os máis débiles. Unhas semanas despois, a flota grega atraíu a flota persa a unha batalla nun estreito canal marítimo perto de Atenas. Os persas foron derrotados e Xerxes fuxiu para nunca máis voltar. Para explicar como comenzaran estas guerras e por que os gregos triunfaron, Herodoto recolleu historias de todo o Mediterráneo. Rexistrou as fazañas de gregos e de non gregos, antes de que elas se perdesen co paso dos tempos. As historias comezan coa coñecida frase Herodoto de Halicarnaso presenta aquí as súas investigacións. Ao clasificar o libro como unha investigación, Herodoto pode incluir moitas historias diferentes, algunhas serias, outras non tanto. Rexistrou os debates internos da corte persa, pero tamén lendas de cobras voadoras de Exipto, así como consellos prácticos sobre como cazar un cocodrilo. A palabra grega para este método de pesquisa é autopsí, que significa ver polos teus propios ollos. Herodoto foi o primeiro escritor que examinou o pasado combinando os diversos tipos de indicios, opsis, é dicir, relatos oculares, acoe, é dicir, cousas que se dicían, e talegomená, é dicir, a tradición. Despois usa gnomé, é dicir, a razón, para chegar a conclusións sobre o que aconteceu de feito. Moitos dos seus primeiros lectores eran simplemente ouvintes. As historias foran escritas inicialmente en 28 seccións e cada unha delas levaba cerca de 4 horas en ser lida en voz alta. A medida que os gregos aumentaron a súa influencia e poder, os escritos de Herodoto e a súa idea de historia se espallaron polo Mediterráneo. Como primeiro historiador serio, Herodoto non era perfecto. Ás veces favorecía aos gregos en relación aos persas e creía facilmente algunhas das historias que oía, o que se traducía en falta de rigor. Así e todo, elementos modernos viñeron ultimamente a explicar algunhas das súas afirmacións aparentemente exaxeradas. Por exemplo, hai unha especie de marmota no Himalaya que bota ouro en pó cando está a escavar. A antiga palabra persa para marmota é moi semellante á palabra para formiga, por iso Herodoto pode ter sido vítima de un error de traducción. En definitiva, para unha persona que estaba a escribir nun estilo totalmente novo, Herodoto fixo bastante ben. A historia, ata o día de hoxe, sempre sufreu de parcialidade e de erros dos historiadores. O método e a creatividade de Herodoto fixéronlle ganar o título que Cicerón, o autor romano, lle deu centenas de anos despois, o pai da historia.